Estamos de venres, aínda que o tempo está de luns feo, pero bueno, empeza a chuviscar en Santiago de Compostela. 10:22 en directo, en calquera momento que lle premas a este vídeo nas nosas redes sociais, tamén na nosa canle de YouTube. Hai poucos días, un par de días, que se presentaba unha app que pretende motivar a todos os veciños e veciñas, especialmente os máis novos, fidelizar tamén, poñer en valor o comercio local. Neste medio de comunicación sentímonos medio de comunicación, pero sentímonos pyme tamén, sentímonos comercio. Polo tanto, cando recibimos a un presidente de algunha asociación de comercio, pois nos gusta moito. Hemos de darlle sempre un espazo nesta emisora de radio. O dito, unha app que imos coñecer máis polo miúdo. Hai unha reportaxe, temos unha reportaxe xa nas nosas redes sociais, por certo, moi vista, pero por se hai algún tipo de dúbida, pois veo aquí o presidente de Comercio.compostela, José Antonio Seijas, a falar con nos nesta mañá. Benvido, bos días. Bos días a todos. Con paraugas ou de momento aínda non fai falta? Casi que sí, porque xa cando eu viña para aquí, pois empezou a choviznar, e, bueno, estamos en Compostela. Sin el, pero o normal é que en Santiago salir da casa con paraguas, verdad? A verdad que sí. Bueno, xa non é tan normal, ou polo menos se botamos a vista atrás, e así o decía o propio José Antonio Seijas, o sair de escaparates, dar unha volta, sair de escaparates, o comercio vai mudando esas formas que temos de mercar, quizáis máis pola xente máis nova e todo isto. Isto é un revulsivo. O que se presentaba outro día por parte de Comercio.compostela é sumarse ás modas que hai de apps, de aplicacións e xeitos de mercar. Como nace esta app, Puntos Compostela? A ver, evidentemente o que acabas de dicir é totalmente certo, e a xente, pois, sobre todo a xente máis nova, pasa máis dos escaparates e utiliza mal o móvil. Escaparate digital. Aparatos digital, sí, o ordenador, me dá igual. E entón van de compras, aí métense nese pequeno mundo que é un gran mundo, e que tratan de realizar as compras pois a través de grandes plataformas e este tipo. Entón o comercio de proximidade, o comercio local, o que non podemos é dar esta batalla por perdida, e o que temos que facer pois é evidentemente buscar pois novas fórmulas que traigan a todo o mundo, e que nós non nos vayamos a quedar solamente ca xente maior de edad. Que parece que isto que era un tema que viña pasando de que no comercio tradicional, ou sea, no comercio de proximidade, o que entraba máis era a xente de máis idade, correcto. E a xente nova, pois, costaballe máis isto. Entonces, a base de campañas como campañas institucionais tamén, como poden ser días azuis, que vai ser dentro de uns días, ou campañas de outro tipo, e logo as campañas que facemos nós, por exemplo, da asociación, pretendemos que esa xente nova que se está escapando a comprar a través das redes, pois buscar que deixen eso, e que volvan aos escaparates, que ademais que é moito máis entretenido e moito máis sano, andar de paseo, ver cousa que te interesa, e logo que se meta dentro da tienda, porque na tienda van a ter un trato máis bo, mellor, máis profesionalizado e máis personal, que non que estén co aparatiño e sin saber con quen están, e por outro lado, pois posiblemente en moitas das tendas que están locales hai xente que son compañeros eles mesmos que están traballando aí, e que nós ou aos pequenos comercios pois damos postos damos traballo a moita xente, e isto pois tamén é unha cousa que hai que ter en conta, que non solamente vivimos nós de eso, senón que nós todo isto que facemos é para nós e para a xente que está no comercio, porque por un promedio, por pequeno que sea, de dependientes que traballan no comercio, pois hai moita xente que vive no comercio. Entón hai que buscar a maneira de que a xente nova veña ao comercio. Entón esta app para que se fixo? Pois fíxose, primeiro, para facer un chamamento á xente nova para que veña á tenda e que sepa isto, e logo fidelizalos.
Entonces, por que ese chamamento en que consiste? Consiste en que eles saben que de entrada, se van a entrar nunha tenda, de entrada van a ter un obsequio, van a ter un regalo. E, claro, pois, partimos dai. E logo, segundo, pois van ter unha fidelización, que esa fidelización é que eles deixan o seu nome, o seu teléfono e unha serie de pequenos datos que para compras sucesivas pois van ter unha serie de descontos e unha serie de temas que lle vai a favorecer a compra. Aparte unha app moi sinxela, o explicaba ali o técnico que tiña un tempo en escaleta de 20 minutos e que lle sobraron 10, porque tan sinxela, tan práctica, tan intuitiva, tanto para os usuarios como para os propios comerciantes. O comerciante pode ver os tickets, os puntos que ten ese establecemento, e o propio usuario tamén pode facer unha revisión dos puntos que pode canxear no seu momento, non? Ten como dúas vertientes, para os comerciantes e para o usuario da P. Correcto, así mesmo. O usuario da P, que somos todos. Todos. Eu tamén son usuario da P, pois cando vai a comprar a un comercio pois da asociación que está metido na AP, pois claro que eu teño todo á vista, o sea, son datos visibles, e entonces sei o que teño. E como comerciante, que son cando me veña un cliente, pois eu amosolle toda, mira, tes tantos puntos, o sea, que puntos que é diñeiro, que os podes canxear agora nas seguintes compras ou cando ti queiras ou valos deixando aí, e entón o comprador, según el queira, pois vai no tal. E logo despois, a partir de dentro dun mes ou 2 meses, isto daremos de máis funcionalidade, ou sea, máis vitalidade. E como? Pois facendo sorteos e entre todos a xente que fixe esas compras, correcto, pois faremos algunha campaña nova que estamos traballando acerca de, para darlle máis uso a todo isto que se está facendo agora. Vamos, estamos nunha primeira fase, podese dicir así, de contacto, de correxir algunha historia que haxa que correxir, vamos. Sí, evidentemente estamos nunha primeira fase e se houvese algún tema que correxir, pois correxiríase, porque claro, é moi difícil que salga todo perfecto a primeira. Eso é verdade. Bueno, hai unha reportaxe, estivemos precisamente na presentación onde estivo falando, por suposto, o seu presidente, tamén representantes da área de comercio, da Dirección Xeral de Comercio da Xunta de Galicia, tamén representantes do Concello de Santiago de Compostela, había empresarios, había socios, había xente, veciños e veciñas. Vamos, que caeu moi ben esta iniciativa e parece que ven baixo o paraugas de un montón de institucións que arropan este paso que dá a asociación. Sí, evidentemente, ali había xente pois das institucións e había comerciantes. O sea, porque a xente da calle non foi invitada a vir, entón todos os que estaban ali eran comerciantes. E logo das institucións, darlle tamén as gracias, desde aquí quero darlle as gracias o que as institucións, tanto a Xunta como o Concello, porque sin eles evidentemente isto sería inviable, sería imposible de facer, e eles pois sempre colaboran e colaboran neste proxecto e en outros máis, e nada, agradecerles porque eles son os primeiros interesados tamén en que o comercio funcione, porque imaginémonos unha cidade como Santiago sin comercio. Isto volveríamos outra vez á época da pandemia ou peor todavía, porque sería andar polas rúas e andar polas calles, pero non sei, como se anduvéramos polo medio das paredes. É verdade. Sería terrible, sería impensable. Moitas veces aquí se discute un pouco, bueno, son moitos os motivos que pode facer que un baixe a persiana, a falta de relevo. Vostede facía unha síntese ao principio, xa, dixo, boas tardes, o comercio non pasa por boas horas. E o comercio, a nivel xeral, pero no caso particular de Santiago de Compostela, necesita de moito revulsivo, necesita de moito empuxe. Polas costumes que se van incorporando de mercar, cal é a síntese que fai así de unha forma sinceira? Sí, a ver, o comercio pegou un baixón moi grande porque evidentemente non hai que ser estudiosos do tema ni nada, que simplemente salir ás rúas e ver que faltan os moitos comercios que conocíamos e de toda a vida e que van desaparecendo. A ver, por qué?
Non hai un solo factor, hai moitísimos factores. Empezamos falando, pois, oye, se as ventas incrementan nas redes sociales e en todo isto, pois aí temos un factor. Despois, o relevo xeracional. A ver, para abrir hoxe un comercio de novo, unha persoa nova que chegue e dice, bueno, pois eu quero ser un emprendedor e quero abrir un comercio, a este había que poñerlle unha medalla, pero unha medalla grande e darlle unha axuda moi boa, porque ninguén, hoxe a xente, pois, todos en xeral, nadie quere arriscar, e aquí, claro, cando abres un comercio, non é que só vayas a poñer o teu traballo en xogo, senón que pos o teu patrimonio. E entón, claro, cando ti te pos o teu patrimonio, que a veces, moitas veces incluso, os comerciantes son moi conservadores, e isto, digo eu, andamos mal de gramática, porque nos de conservadores nada, o que somos ao contrario, aperturistas, arriesgamos o noso patrimonio e o que non temos, porque evidentemente, se preguntamos a calquer comerciante, non hai... Hai unha financiación... Hai que ir ao banco e hai que pedir pólizas de crédito e para manter o negocio, e claro, esas pólizas van sempre avaladas, e van avaladas co que ti teñas. Entón, por eso que abrir hoxe un día un negocio é moi difícil. Moi difícil, pois, por a cantidad de historias que hai. Non hai relevo xeracional, os alquileres son caros, a competencia é moi grande, non solamente no que é tendas físicas, senón que, bueno, pois as tendas estas, e logo, pois, oye, que hai que... Entonces, que nos queda? Quédanos, pois, isto que desde a asociación, o sea, desde temas que se non nos xuntamos, non nos unimos e tratamos de unificar esforzos, temos a batalla perdida. Os prezos dos alugueres, que moitas veces se fala da vivenda e demais, nos baixos tamén poden botar para atrás a iniciativa empresarial, ou botar para atrás en Santiago e buscar un concello limítrofe para levar a cabo esa emprendeduría, como algún caso coñezo eu. Sí, a ver, sí, así é. Que pasa? Que os alugueres en Santiago estiveron sempre moi altos, o sea, en Santiago, pero bueno, en outras cidades tamén, o sea, isto non é Santiago solo. Xa ven detrás, que ocorre? Sobre todo certas calles máis. Sí, evidentemente, correcto. Evidentemente, certas calles. Que ocorre? Que se ti te vas a un sitio onde non pasa a xente, entón é igual, porque, a ver, o 80% de cero é cero, pero 10% de 100 son 10, e entón vale máis coller esas 10 que non o cero. Non sei se se entendeu. Se entende. Porque, claro, se eu vou me ir a un sitio que non entra xente, que non hai movimento, a venta é cero. Entón, pouco teño que facer, aínda que o aluguer sea moito máis baixo. Entón, claro, pois a xente é reacia a baixar os alugueres, aínda que baixaron xa. Baixaron porque non queda outra. E, de feito, se nos fixamos un pouco nas rúas, vemos que hai baixos ocupados por xente que nunca estuvo a nivel de calle, por exemplo, peluquerías, dentistas, temas de seguros, as eléctricas todas ahora están a nivel de calle, e entón van ocupando sitios, pero eso é porque xa empeza a baixar un pouco os alquileres, e entón a xente, pois... Anímase a estar a pé de rúa e non en pisos, entre baixos... Correcto. E de todas formas siguen sendo elevados, porque cando un comercio abre pola mañán a súa verxa, cando abre a porta, pois ten unha serie de gastos xa, antes de vender, de entrar os primeiros 5 euros, hai unha cantidad de gastos que son moi duros, entre eles o aluguer. Vostede tamén, outro día, o marxe da presentación da app, Puntos Compostela, vale? Puntos Compostela, aí se poden registrar. Tamén falaba dunha iniciativa que está a piques de chegar, que ten que ver tamén co Café Casino, con Ubaldo, que é un emblema da cidade, un home moi comprometido coa educación, pero tamén co comercio e coa cidade en si mesma. Que nos pode adiantar?
Sí, a ver, nós estamos, máis temos co Casino firmado un convenio, o sea, a nosa asociación sempre que podemos participamos nos actos que fai o Baldo e o Casino e ao revés tamén. O sea que estamos bastante unidos en este tema. Participamos en todo, en temas de cultura e en temas de... E eles, pois, participan tamén. Entón, basándonos nesta simbiosis que temos con eles, pois chegamos a un acordo que é o que te, bueno, adiantaba algo outro día. O que te refires ti. A min pareceunos un adianto moi bonito e que vai encamiñado no que empezamos antes, o sea, en que a xente máis nova, a xente xoven, pois que se meta dentro do comercio, que viva o comercio, porque a xente que se os acostumbramos desde nenos, en vez de estar mirando un Amazon a ver que hai, e os acostumbramos a estar no comercio, primeiro que van a pasar mellor, van a ter máis fidelidade e tal, e basándonos neso, dicir, a ver, de que maneira podemos facer para que isto sea así? E buscamos unha idea que é boa, o sea, que pensamos que é boa, o sea, tampouco nós pensamos que é boa, depois o éxito ou fracaso dirá si era tan boa ou medio boa. Trátase de coller todos os institutos de Santiago e facer o sea, que os nenos tanto da ESO como do bacharelato, pois que participen nunhas redaccións e que sería Santiago sin comercio. O sea, que escriban sobre o comercio, sobre a ausencia da falta do comercio, concienciación máxima. Correcto. E ao mesmo tempo o ensino e o comercio unidos. Entón, isto, pois, é como non é un concurso. Vai ser concurso. É un concurso de redacción. Entonces, na mecánica, claro, porque a mecánica é un pouco complexa, non? Sería que os participantes, o sea, os institutos que van a participar, o seu profesorado mismo, collería unhas redaccións e diría, pois, para nós as dúas mellores redaccións ou tres mellores redaccións de cada instituto son estas, e nos las pasaría. Entón, logo, despois, nós teríamos un xurado, que o xurado estaría formado por xente da cultura, xente, o sea, escritores de prestixio, e de aí saldrían 6 premiados, 6 alumnos premiados, e saldría un instituto premiado. E entón, pois, desa maneira, estaríamos introducindo o que é xa os futuros compradores, que xa non son tan futuros, porque compran, no comercio local, e identificando co comercio local, evidentemente, que é do que se trata. Boa iniciativa, sí. Xa se adiantaba vostede, pero sí, ten moi boa iniciativa, sobre todo ese plan de concienciación, de rebuscar que sería de Santiago de Compostela en o comercio local, ese comercio de proximidade. Vostede mencionaba a pandemia, esa imaxe desoladora de Santiago de Compostela, de outras moitas cidades, co comercio baixado, eso era tristura en si mesmo, polo que estaba acontecendo, pero tamén esa imaxe inusual máxima dese sentimento de escoitar a persiana subirse, baixar, hola Maribel, hola Mari Carmen, hola Antonio, esa cercanía que ofrece o comercio local e que nós neste medio de comunicación estamos tan concienciados. Temos que apoiar o comercio local. Vemos un montón de baixos pechados e vemos como quizáis unha zona que debería ser industrial en Santiago de Compostela se está convertindo en zona comercial. Algo xa falou aquí nestes micrófonos, algo que non sei se sigue con esa mesma impresión, que hai que peatonalizar a zona da Sionlla, que vostede dixo aquí. Sí, a ver, o único que... Con chascarrillo, Sí, como chascarrillo, a ver, que se entenda que é unha broma. O sea, eu non quero que se peatonalice pois isto, pero de todas maneiras xa é o único que lle falta, porque é a calle máis comercial de Santiago. A calle máis comercial de Santiago non é nin República de Salvador, nin ninguna calle, nin ninguna rúa destas, é a Sionlla. Esta é a calle máis comercial de Santiago. Entón, aí, eso non naceu para ser... Eso porque eso naceu como un polígono industrial e aí hai
aí hai un centro comercial encoberto. Estás expulsando do centro o comercio, entón? Claro, é que, a ver, se nós o que estamos collendo e montando unha competencia ao comercio local, a xente, pois, vai co seu coche, o sea, e a que xente que é de fora de Santiago, e se queda aí, non ven ao centro de Santiago, que é onde ten que vir, porque é onde está a vida e onde está isto. E se nos quedamos sin comercio local, pois o que decía acerca da pandemia, pois é un desierto de xente, andar polas rúas, cruzarte con xente, pero dentro dun desierto. Estamos falando da app, estamos falando de misturar, de concienciar o ensino co comercio, que me parece unha brillante idea. Tamén falando do comercio en si mesmo, de como está a situación do comercio en Santiago de Compostela, pois que non é de todo boa. Hai moito emprendedor, hai moito comercio que abre, outro moito que pecha, moito del histórico, pero tamén hai moitas campañas que saen de comercio.compostela. A app é unha, o que ven co Café Casino e cos centros educativos é outra, pero ao longo do ano estades moi concienciados en botar a andar moi habitualmente distintas campañas, algunhas xa consolidadas, algunhas xa con moitas edicións. Sí, algunhas xa consolidadas. Nos, cando nacemos a primeira campaña que fixemos, creo recordar... E cando naceu a asociación, perdón? Pois... 8 anos levamos, o sea, somos unha asociación relativamente recente. Recente, pero con 200 e pico asociados. Sí, a ver, unha das asociacións posiblemente máis grande de Galicia, creo que hai un Ambigo tamén da mesma envergadura, pero logo quitando esa, nós somos a que máis socios ten de Galicia. E a primeira campaña qual foi? Que lle interrumpí? Sí, a ver, nós cando nacemos... antes había unha asociación que se chamaba Cotés, que tamén era fuerte, e a maior parte a nosa dirección era xente pois da Cotés que estábamos órfãos dunha asociación e fixemos a primeira que me preguntaba era a primeira que fixemos, creo recordar, se non estou equivocado, foi un Merque a Gaña. E no sitio que estuvemos o outro día, pois ali a xente tiña que estar de pé, o sea, de pé na porta non cabía. E na última que fixemos este Merque a Gaña, recordo porque o outro día dicías que isto, e recordaba a representante da Xunta e a representante do Concello, acórdanse desa última campaña, porque decían que eu marchei, confesaban de que marcharan impresionadas dali, porque deuse a casualidade que a última que fixemos foi un día 31 de xullo, que é o día dos fogos pequenos. E entón, aí equivocámonos ca fecha, porque claro, dices, pois a fecha, pero non nos dimos conta que era un día festivo, claro. O sea, un día que era... Lembro esa data, sí. Que era o segundo día máis importante de festas de Santiago, porque eran os fuegos, e á mesma hora, porque claro, a xente no convertio salen ás 8:30, 9, e nós decidíamos, bueno, isto menuda faena que lle facemos a xente e a ver quen vai a vir a un acto destes. A sorpresa é que a xente nunca había de sentada, que estaban de pé e todo isto, e un día como ese. O cual quere decir que a xente, pois, este tipo de eventos, bueno, non de eventos, sino de temas de campañas que facemos, gustalle. E, bueno, facémola todos os anos, seguiremosla facendo. Esta consiste en que a xente que vai comprando nas tendas da asociación suben un código QR, porque levamos todo sempre encamiñado dunha forma destas, polo que falamos antes ao principio, para non ser repetitivos. E entón suben a súa compra un código QR, e ao final da campaña, que poden ser 20 días máis ou menos, pois hai unha serie de premios, e eses premios en que consisten? Consisten en que son tarxetas prepago para poder gastar diñeiro logo nos propios comercios, o sea, que é un diñeiro que mercas e gaña, por eso volve outra vez ao comercio. E entón, ese diñeiro que volve outra vez ao comercio, pero o comprador sale gratis, evidentemente, sale gratis esas compras. E entón, ese tema a xente gustalle moito, porque claro, é moi fácil, fan a súa compra, suben o tema arriba e tal.
E outra campaña moi parecida, pero en esta participa todo Galicia, pero en Santiago participamos nós, é os Días Azuis, que os Días Azuis pois está organizado pola Federación Gallega de Comercio, que bueno, que eu son presidente provincial da Federación Gallega e a nosa asociación está integrada dentro da Federación Gallega, correcto. E na campaña de Días Azuis, de feito vai empezar agora, o día 19 farás a presentación en Santiago de Compostela, o día 20 empezará a campaña e logo, non sei os días que dura exactamente, estou falando así de memoria, pode durar, pois o que suelen durar son 20 días. E o atractivo, pois, o sea, a maneira é moi parecida a de Mercaegaña, moi similar tamén, cas compras e con todo isto, pero nesta campaña ten un atractivo máis grande. O Mercaegaña tiña un atractivo que tamén en directo, logo cando iban a buscar a xente os premios, pois fixerase un sorteo de 1.000 euros e outro de 500 euros, co cual a persoa que lle tocaban os 1.000 euros pois tiña xa unha cantidad importante de dinheiro para gastar. E nesta dos Días Azuis vai haber tamén, utilizando a mesma fórmula, a xente que se presenta ali ou ben con gañadores ou con ticket de compra, un sorteo en directo para de un premio de 3.000 euros, que entón xa é un premio... 3.000 euros? 3.000 euros para unha soa persoa, que entón isto xa é un premio moi importante para gastar. E logo despois, claro, isto para que eses diñeiro non se gaste solo nun solo comercio, ponse un tope de diñeiro para gastar por comercio, que o tope son 200 euros, podes gastar 20, 30, 40, pero arriba de 200 non. 200. Correcto. Para que? Para que somos unha asociación e non que haxa un beneficiario, senón... Para diversificar. Correcto. Que interesante, este é o día a día de unha asociación, como digo, a máis potente esa expresión en número de asociados, en número de sinerxias que se pretenden facer para dinamizar o comercio local en Compostela, un comercio local que necesita da axuda de todos, das institucións que arrouparon esa presentación da app e que teñen que poñer tamén todos os seus obxectivos na dinamización do comercio, e tamén depende de nós, da xente que nos está vendo, da xente que nos está escoitando, pois achegarnos ao comercio local, o comercio de proximidade. En Santiago de Compostela temos de todo. De todo. Temos de todo. Sí, de todo, de todo. O sea, a min que veña alguén e que me diga, mira, quero comprar isto, e en Santiago non hai. Moi raro sería. No, eu buscolle onde ten para comprar o que queira. O sea, non fai falta ir a ningún outro lado, que temos de todo. E gracias a Dios, o comercio en Santiago é moi profesional, e xente que sabe de que vai o tema, e de feito hai comercios que levan moito tempo funcionando e seguirán por moito tempo. Temos 2 minutos, sacamos o tema peleteiro ou non? Como queiras. Ou estamos sempre na mesma roda de muiño? Como ti queiras. A ver, peleteiro, señor Seijas. O que máis che presta. Peleteiro. A ver, peleteiro, ahora din que isto que se vai a facer, a ver se é verdade. Porque, claro, levamos máis de 20 anos con isto, cando na legislatura anterior parecía que eso xa estaba aprobado, de repente quedou a cousa como quedou, e agora parece que vai ir para diante. Agora, a pregunta que nos temos que facer é, seguimos outros 20 anos con isto así, deixamos de poñer trabas e saímos para diante ou non? Porque, claro, iso tal como está, o único que fai que toda a zona, e isto eu invito a quen queira, do sitio que queira, a acercarnos ali, porque eu teño unha tenda moi cerca, moi próxima, e entón móvome moito por este sitio, e ali hai sitios que pasa unha persoa cada 10 minutos. Cando estaba ao colexio de Peleteiro, que eu recordo, non só o recordo, eu fui un alumno de Peleteiro, e
Pois, cando o colexio estaba situado isto, a xente como ti, que sodes máis novos, non vos acordades desto, pero bueno, vamos a dar un pouquiño de tinte distinto ao tema. Cando o colexio Peleteiro estaba no sitio que está ahora, en República Argentina, que non había entrada por San Pedro de Mezonzo, porque eso de San Pedro de Mezonzo ningunha calle desas existía, por certo, o que é a República Argentina tampouco existía. Salías do colexio e o que te encontrabas pola porta principal que hai en República Argentina, a salida do colexio, o que te encontrabas era cun campo inmenso. O sea, donde teño eu ahora mesmo a tenda, aí había campo, e había ovellas pastando, e había cabalos, e isto. E logo ao lado de Peleteiro había un campo de aviación, que facían aí a mili. E a última casa era ensinar pardiñas a que fai esquina, non, a anterior. Era a última casa onde acababa Santiago. E logo viña, pois, a zona verde, o campo e todo isto. Entón, choveu, eu, claro, recordo, como non vou a recordar Peleteiro, porque eu empecé a estudiar ali no ano 56. E despois de párvulos e toda esta historia que facías, e logo viña o bachiller elemental, o bachiller superior, e preuniversitario, e todo isto eu pasei non Peleteiro, o sea que eu de Peleteiro, e logo despois a vida pois fai que monto unha tienda enfrente do colexio. Enfrente do colexio. O sea que vamos. Que vostede dixo aquí, que fagan algo en Peleteiro, o que sexa. O que sexa, sí. Pero mellor será que como está. Claro. Esa é a reflexión que lembro que dixo vostede. Sí, a ver, de feito na legislatura pasada, máis ou menos o proxecto era o mesmo que hai agora, que acaban de aprobar agora, pero a única salvedade que daquela era o que iba para a vivienda, non falamos depois do resto da plaza, nin de todo isto, nin do centro cultural social, nin nada disto. O que iba para a vivienda, iba un 20% para a vivienda protegida, nada máis. E agora, pois, vai un 45% para a vivienda protegida. Eu, vale, que fagan o que queiran, que me vale o mismo, pero vamos a ser sensatos. E outro día topeime pola calle co anterior alcalde, con un bugallo, e falamos deste tema, porque, hola, que hai e tal, e claro, que fora unha pena, e os dous teñamos a mesma conclusión. El agora xa non é alcalde, evidentemente, eu son comerciante, e falábamos pois como un ciudadano e como un comerciante. E os dous tiñamos a mesma conclusión de que ao mellor con ese 25% de diñeiro que hai dun 20 a un 45%, con aquí, pois, ao mellor, con ese 25% supón 30 viviendas sociais. E con ese 25%, cantas viviendas sociais se farían as aforas de Santiago? Pois había que multiplicar ese número por 10 ou por 15 ou por 20 posiblemente. Entón, que interesa máis? Facer un número de viviendas como é debido e a zona nova darlle vida? Vamos, eu creo que isto entende o calquera, que non fai falta moita explicación. Pois poderíamos seguir. O tema Peleteiro dá para unha entrevista en sí mesmo, Pois sí. A verdade que sí. Pois a reflexión que fai José Antonio Seijas. Hoxe o noso convidado, vayan ás nosas redes sociais, vale? Tamén as de asociación.compostela, que tamén compartiron esa reportaxe coa presentación da app, aí está todo máis que explicado. Falando de comercio hoxe, falando do comercio de proximidade, o comercio de Santiago de Compostela. Agradecéndolle ao presidente de Comercio.compostela que se achegara ata aquí e fixera todas estas reflexións. Gracias, señor Seijas, por vir. Gracias a vos. Vémonos pronto. Gracias a vos, e nada, e xa sabedes que hai que potenciar o comercio, porque o comercio somos todos. Como Hacienda. Hacienda e o comercio somos todos, que estamos aí coa declaración a voltas. Graciñas, José Antonio, gracias.